Saúdos, moi boas tardes. A denuncia por agresión sexual contra o número 2 da policía provoca un auténtico terremoto no Congreso. Ángel González era un home da máxima confianza do ministro do Interior. A oposición reclama a dimisión de Fernando Grande Marlaska. O PSOE di que non soubo da denuncia ata onte á tarde. 2032 é o horizonte cara o que miran Galicia e o norte de Portugal para que o AVE Vigo o Porto estea rematado. Alfonso Rueda e o presidente da Cámara do Porto reclamanlles aos gobernos español e portugués que aceleren os traballos. Eu atrevo-me a dizer, é a minha opinião, atrevo-me a dizer que enquanto país é uma ligação até mais importante que a ligação entre Lisboa e Madrid. Ninguén entendería que para facer unha conexión deixe de facer a outra. Portugal leva moita ventaxa e, na miña opinión, agora mesmo está demostrando moitísima máis vontade política o goberno de Portugal que o goberno de España en facer esa conexión. Novo golpe ao tráfico de drogas en Galicia. A Garda Civil detivo dúas persoas que tentaban introducir máis de 80 kilos de cocaína a través do Porto de Vigo. O exmarido e pai da nena degoladas onte en Chilches, en Castelló, finalmente foi detido como presunto autor do dobre crime. O home enviou por WhatsApp a foto dos dous cadáveres a contactos da muller. No telexornal Mediodía falaremos do atropelo grave que sufriu este rapaz a tarde pasada cando ia co seu patinete por unha estrada de Bergondo. Lanzó el coche contra una cuneta que había abajo. Y ahí es cuando caí y me metí debajo del coche y estuve media hora debajo del coche. Dous voos que tiñan que tomar terra no aeroporto de Santiago a media mañá foron desviados. O que acabou aterrando na Lavacolla foi un voo que cubría a ruta Madrid a Coruña. Non podían aterrar polo forte vento. Deportes, seguimos de preto a expedición do Celta en Grecia. O avión no que viaxan acaba de tomar terra hai uns minutos. Mañá cita importantísima co partido de ida da eliminatoria da Europa League contra o PAOK. Os de Giraldez terán que enfrontarse ao ambiente de Salónica. No tempo, case toda Galicia segue en aviso por fortes refrachos de vento e dende a tardiña tamén se activa un aviso por nevaradas nas montañas do leste de Lugo e do Ourense. A situación máis complicada está no litoral, hai aviso laranxa. E coa pena, despois de tantos días de troula, despídese o Entroido co enterro da sardiña. Con todo, para os que aínda lles queden folgos e ganas de festa, os disfraces volven este sábado de piñata. Que dimita é o que piden os populares ao ministro Marlaska despois de coñecerse a presunta agresión sexual do xefe da Policía Nacional. El asegura que actuou cando soubo da denuncia o ministro, pero non convenceu a boa parte da Cámara. Foi María Cheda un pleno moi tenso doxe. Na denuncia, a xente relata que en abril do ano pasado o xefe da Policía Nacional, José Ángel González, con quen mantivera unha breve relación, a levou a un piso do Ministerio do Interior e alí la ataca, la violenta, le rasga la ropa, en un auténtico horror que dura bastantes minutos. seguíronlle supostamente semanas de acoso para que non denunciara tanto do DAO como do seu asesor, o comisario Óscar San Juan, agora apartado do cargo. A muller acabou collendo unha baixa. Preparou a querela discretamente, con moita documentación e levouna directamente ante o xuíz para evitar precisamente interferencias da policía. Estamos hablando de un material escalofriante. Hay grabaciones de audio del momento de la agresión, que la víctima, al sentir la situación de peligro, pues puso su teléfono a grabar. O ministro do Interior asegura que non soubo nada ata este martes, pero no PP acúsano de tapar o caso. Sabemos que lo conocían y que ha cesado y ha sido dimitido única y exclusivamente porque ha salido a la luz. E por iso piden a súa dimisión a pupos da bancada popular contra aplausos dos socialistas. Marlaska só contempla marchar nun caso.
Si la propia víctima no se ha sentido protegida o ha entendido que este ministro le ha fallado en algún sentido, evidentemente yo sí que renunciaré y sí que dimitiré. Señor Marlaska, da náuseas verle a usted sentado en el banco azul. Todo un ministro del Interior tapando una presunta agresión sexual. Digan fuera de este hemiciclo que el ministro del Interior conocía los hechos y que no actuó, porque entonces nos veremos en otras instancias. Tanto a axente como o exxefe da policía declararán ante o xuíz o 17 de marzo. O presidente do Goberno está na India en viaxe oficial e dende alí defendeu a actuación do Goberno neste caso. Non ve necesaria a dimisión do ministro do Interior como piden os populares. El Gobierno de España ha actuado con empatía, con coherencia y con contundencia. E insisto, sería bueno que aquellos que hoy están exigiendo eso que ha hecho el ministro del Interior, Fernando Grande Marlaska, se lo apliquen a sí mismo. Outra fronte que se lle abre ao presidente do Goberno é a das sospeitas de posible fraude nas primarias que lle gañou en 2017 a Susana Díaz e a Pachi López. O xornal El Español publica hoxe WhatsApps desa época entre Koldo García e a súa parella, entón colaboradores de Sánchez, nos que falan de utilizar votos falsos, cambiar actas e alternar censos. O portavoz de Esquerra Republicana no Congreso lidera esta tarde o debate para unir as forzas da esquerda. Vaino facer co apoio de Más Madrid, pero tamén con ausencias marcadas, como a de Yolanda Díaz e partidos nacionalistas como o BNG ou Bildu. O sábado será a quenda pro acto de refundación de Sumar nunha semana política moi intensa. Rufián contará esta tarde co apoio de Más Madrid nesa busca da unión das forzas de esquerda. Apunta que el mesmo acudiría o sábado á refundación de Sumar se puidese. Yo no voy al acto del sábado por una cuestión de agenda, si no iría. Conta co apoio de parte da esquerda, pero a convocatoria non sae do seu partido. O líder de Esquerra, Oriol Junqueras, está este martes en Madrid. Ahora creo que anda por aquí, ahora le diré, y si puede, pues que venga. A que xa dixo que non vai estar é Yolanda Díaz, que tampouco acudirá ao acto do sábado, e fala de dar espazo ás formacións políticas. Va de movilizar a la gente, no va de otra cosa, no va de hablar de nosotros mismos. Dende Más Madrid din que hai sitio para todos na unión da esquerda. Nos necesitamos todos, aquí no sobra nadie, nos necesitamos todos en un espacio común. Finalmente, Izquierda Unida confirma que tamén participará na xuntanza. Claro, por supuesto. Podemos non acudirá a esta xuntanza convocada por Rufián. Es una mera charla que tampoco creo que cuente con el respaldo de, por ejemplo, Esquerra Republicana, que es el partido de Rufián. E tampouco irán os nacionalistas de Bildu ou o BNG. Levamos traballando da man das galegas e dos galegos non uns anos, sino moito tempo, e aí é onde estamos, centradas en defender os intereses de Galiza. Esta semana a esquerda busca tecer alianzas con vista ás próximas candidaturas. Galicia e o norte de Portugal presionan para que en 6 anos poidamos viaxar en AVE entre Vigo e o Porto. Alfonso Rueda pide ao Goberno español investimentos para rematar a tempo a obra. Ana. Reunión construtiva, dixeron, entre Alfonso Rueda e o novo alcalde do Porto, Pedro Duarte, que se comprometeu a manter e reforzar as relacións con Galicia coa conexión ferroviaria como prioridade. Dio alcalde que para el o AVE a Vigo é tan importante como a Lisboa. O presidente da Xunta agradece a vontade do goberno portugués para rematar esta infraestructura e pide ao goberno español o mesmo compromiso. Os dous anunciaron un cumio con empresarios de Galicia e norte de Portugal os próximos meses para simbolizar a importancia das comunicacións nas relacións económicas entre as dúas rexións. O presidente da Xunta e o alcalde do Porto reclaman aos gobernos de España e Portugal que melloren as comunicacións ferroviarias actuais, pero coinciden en que a prioridade debe ser a conexión por alta velocidade. Pedro Duarte lembra que o seu goberno se comprometeu a rematala no 2032. É esse o calendário com que estamos a trabalhar e que continuaremos a trabalhar, não tendo nenhuma razão para não acreditar que em 2032 essa linha possa estar concretizada no que diz respeito ao território nacional. Alfonso Rueda di que ese compromiso debe servir de incentivo para que o goberno español cumpra coa súa parte. E que supostos retrasos en Portugal non poidan servir de argumento para non actuar en España. Portugal cumple os seus compromisos e, polo tanto, que toca agora en a parte española
cumplir tamén o que hai que facer, que, por certo, en investimento, sendo unha cantidad importante, é moito menos que o esforzo que ten que facer Portugal. O presidente da Xunta e o alcalde do Porto acordaron tamén colaborar na organización xa este ano de eventos para promocionar o próximo Xacobeo 2027. O traspaso da PNV Galicia volveu hoxe ao debate no Senado. O Partido Popular recorda que é unha demanda unánime do Parlamento galego para abaratar as peaxes. Circular pola P9 que vertebra Galicia de norte a sur custalles este ano aos condutores un 5% máis. O traxecto entre Ferrol e Tui supera os 28 euros. É unha das autoestradas máis caras de España. O Parlamento de Galicia, coa unanimidade de todos os grupos políticos, ven reclamando o rescate da concesión e a transferencia da titularidade desta vía. Insisten en que subir a barreira ten que ser de balde. A concesionaria fai caixa, ano tras ano, a conta do peto dos galegos e das galegas. E o Goberno do Estado ten que iniciar de inmediato a tramitación da anulación da prórroga da AP9. Galicia non merece seguir soportando peajes de los más altos de España, mientras que el Gobierno presume de sensibilidad territorial. Pero o Goberno defende o sistema de bonificacións que xa se está aplicando e fala de custes desproporcionados. Fomentar el debate parlamentario sobre la eventual transferencia con los informes técnicos, jurídicos y financieros necesarios, y no una decisión simplificada que podría generar frustración e costes públicos desproporcionados. E cifran en máis de 80 millóns de euros o custo das actuais bonificacións. Esta nova iniciativa do PP para forzar o traspaso da AP9 ten que pasar á Cámara Baixa, pero o Goberno mantén ali o bloqueo no Congreso. O Bloque Nacionalista Galego rexeita condenar explícitamente os ataques ás sedes do PP que se produciron nos últimos días. Si os condenaron populares e socialistas. Xesús. Ola, que tal? Os populares galegos querían que o Parlamento de Galicia tomase partido ante os ataques das últimas semanas contra as súas sedes, uns actos que cualifican de vandalismo. A iniciativa tamén incluía solicitar de todas as forzas o compromiso dunha participación política baseada no diálogo e no respecto. Os socialistas recordaron que eles tamén sufriron ataques nas súas sedes en varios puntos de España e que o PP non os condenou. Aínda así, apoiaron esta proposta dos populares. Non así o BNG. Os nacionalistas cualificaron esta iniciativa de choromicada e xustificaron o seu voto en contra co argumento de que todos os partidos sufren ataques, tamén eles. Hai xusto xe 2 anos das eleccións autonómicas galegas nas que o PP saía gañador con maioría absoluta. A través dunha mensaxe nas redes sociais, o presidente da Xunta di que o seu goberno traballa cada día para estar á altura desa confianza. Reivindica un xeito propio de facer política. Asegura que seguen coa mesma forza do primeiro día. 2 anos que, segundo o PSDG, Alfonso Rueda gobernou a base de titulares e propaganda e nos que non pararon de medrar as carencias dos galegos. Nunca un presidente deixou a tantos galegos e a tantas galegas sen vivenda, sen médico e sin os cartos que por lei verdadeiramente lle corresponden. Balance negativo tamén dende o BNG para estes 2 anos de legislatura. Temos un goberno e un Partido Popular entregado absolutamente aos intereses dun puñado de empresas vendendo a precio de saldo os recursos e a riqueza deste país. Os populares defenden a coherencia da xestión de Rueda e o cumprimento do programa co que se presentou ás eleccións. Se pode discrepar co goberno de Alfonso Rueda, faltaría máis. O que non se pode dicir é que non é coherente co programa co que concurriu ás eleccións. E, polo tanto, o que estamos facendo, o que levamos facendo estes 2 anos e o que aspiramos a facer os 2 anos que nos quedan todavía é a seguir cumplindo coa palabra dada. Coa palabra que lle deron os galegos, dixo Pazos e que mereceu, lembrou o apoio da maioría dos cidadáns. Entramos na terceira xornada consecutiva de folga de médicos con impacto nas consultas, nas probas diagnósticas ou nos centros de saúde, aínda que están garantidos os tratamentos pros pacientes máis graves e tamén a atención nas urxencias. Os médicos din que manterán a presión ata ter un estatuto propio e a ministra de Sanidade asegura que o novo texto xa ten as súas singularidades e que ademais responde a unha das súas demandas principais, limitar as gardas.
Eso es lo que plasma el Estatuto Marco. No puedes hacer más de una guardia a la semana, no puedes hacer más de 17 horas. ¿Quieres organizarte cada 12? Perfecto. Habla con tu servicio y tu servicio puede hacerlo. Y tu comunidad tiene que dotarte de personal para que lo puedas hacer. Eso está plasmado. Entonces, el problema es que esas son las reivindicaciones que puede contener un Estatuto Marco. Hay otras reivindicaciones que son competencia de las comunidades autónomas. A Xunta asegura que a folga de médicos en Galicia ten unha incidencia hoxe dun 18% en centros médicos e hospitais. O conselleiro de Sanidade puxo cifras ao impacto asistencial destes 3 días de paros. Foron 379 cirurxías, máis de 6.000 consultas de atención hospitalaria, máis de 5.000 consultas de atención primaria e máis de 600 pruebas complementarias suspendidas. Temos que sumar todavía de hoxe, probablemente a cifra vai ser próxima a 15.000 actos asistenciales interrumpidos entre cirurxía, insisto, pruebas complementarias e consultas. Miles de usuarios de Movistar estiveron horas sen internet, móvil ou teléfono fixo e é que unha avaría provocou a caída do servizo desta empresa e afectoulles a unhas 100.000 pemes. Xa se solucionou a avaría e o servizo foise restablecendo aos poucos. A incidencia foi detectada a partir das 8 da mañá. Desa hora, cando moitas empresas galegas comezaban a súa xornada, deronse conta de que non tiñan conectividade. Tratouse dunha caída masiva do sistema que afectou a milleiros de empresas. É un deses negocios onde hoxe comezaron un día con sobresaltos esta tenda, pantalla rota. Estou con Alberto Pérez. Cando te deches conta, Alberto, de que había problemas co operador? Hola, bos días. Démonos conta ao abrir as portas, ás 10 da mañán. En que o notaches? Non funcionaba? Como foi? Había moitísimos cortes no tema de internet. Nos trabalhamos todo a base de internet para facer pedidos e facer calquer tipo de consulta de calquer proveedor. Falamos con nosos, digamos, superiores e comentarnos eso, que había un fallo que se acrecentou ás 8:30 da mañán a empezar a traballar todas as empresas. E pio debería estar xa solucionado o problema. Pouco a pouco irá volvéndose a conexión a todas as zonas. Hai zonas que ainda vai un poquinho máis atrasadas. Outros negocios con incidencias ao longo desta xornada foron hotéis con problemas para facer o rexistro de entrada e saída dos seus hóspedes, ou tamén este ximnasio onde a primeira hora tiveron que abrir os tornos para que os clientes puderan acceder ás instalacións. Calcúlase que esta avería afectou a unhas 100.000 pemes en toda España. Galicia é a terceira comunidade con máis tramos de estradas perigosas. Fixámonos nas que teñen o nivel de risco máis alto. Son a Nacional 634 na provincia de Lugo, esta que pintamos en negro precisamente. A Nacional 541 en 2 tramos, un na provincia de Pontevedra, outro xa toca a provincia de Ourense. E ali nesa provincia, a Nacional 120 que tamén arranca na de Pontevedra. Son os 3 puntos fundamentais marcados na rede galega en negro. Nas provincias de Lugo, Ourense e Pontevedra están os 4 tramos máis perigosos das estradas galegas. Este é un deles, 13 kilómetros da Nacional 541, moi preto do Alto do Paraño e que chega ata Hermida. As causas son múltiples, din os condutores. Moita curva, e tamén os condutores son moi locos, o Paraño e todo isto, por aí abaixo é criminal. Hai bastantes accidentes e sobre todo cos jabalís tamén, hai moito animal que sale á carretera, entonces pois é peligroso, sí. E aparte de innumerables curvas que ten, non hai mantenimiento prácticamente, principalmente os camións que veñen dos eólicos. Por aquí circulan milleiros de vehículos ao día e o problema continúa na mesma estrada entrando xa en Pontevedra. Vemos as reivindicacións que hai de todos os concellos, que conforman este entramado da Nacional, e o ideal sería que esta carretera se arreglase, que se sinalizase ben ou incluso chegase a facer unha vía rápida ou unha autovía. Outro lugar a engadir atopámolo na Nacional 120 na provincia de Pontevedra, no kilómetro 630. Quieren hacer unas rotondas para los coches no circulen tan rápido. Como hoy, que son bastante peligrosas y las curvas y todo. Muchos baches y todo muy... el mantenimiento no está muy bien. O cuarto tramo está na Nacional 634, en Mondoñedo. Estes son os máis perigosos, pero en total en Galicia hai 127 kilómetros catalogados de risco alto ou medio alto en 9 estradas nacionais.
Pois a chuvia e a falta de mantemento tamén fan que as autovías enchan de fochancas e isto é un serio perigo ao volante. Transportistas e condutores denuncian o mal estado do pavimento e din que en algunhas zonas da A6 o firme está seriamente deteriorado. Transitar por algúns tramos da A6 e A8 semella unha carreira de obstáculos. Os condutores que circulan por elas coinciden en cualificar o seu estado de lamentable. Abandonado todo. Sí que está realmente mal. Hai moitos baches e iso. De Outeiro de Rei a tal Coruña, a zona de camións está bastante estropeada. Levo cada susto porque hai sitios onde non dás esquivado ningún bache. Encontro muito mal, porque está muito emburacado ainda, e por causa da chuva, não sei o que, né, o estado non está ben. A cantidade de auga caída esta temporada acabou por pôr en evidencia o deficiente mantemento das autovías. Muy mal. Tiene unos hoyos, hace muchas averías en los vehículos, reventones de rueda cada poco, accidentes, son un gran problema. Que dan pena, realmente, o sea, notase a falta de previsión, non? E de investimento a hora de mantelas, porque isto non é cousa dun día, non? É consecuencia de moito tempo sen invertir e sen arranxalas. Falan de que o problema é da chuvia, parece como se nunca chovera en Galicia, non? Creo que levamos toda a vida con agua nestas terras, non? Piden un arranxo integral das autovías porque, ademais dos danos materiais, poñen en risco a vida dos condutores. Cúmprese un mes do accidente de trens en Adamuz sen que haxa aínda unha explicación definitiva da causa da traxedia. As vítimas e as súas familias piden respostas, mentres o Goberno insiste en que a rede ferroviaria é segura. Unha pregunta segue no aire un mes despois en Adamuz. Que fallou? A principal hipótese apuntou ao ministro. Con fotos rompeu a vía, pero non se sabe aínda se tiña defectos ou se faltou mantemento. A liña fora renovada, pero quedaran algúns elementos vellos. Es una línea con más de 30 años de servicio que ha estado sometida de manera continua a labores de mantenimiento, conservación y en los últimos años a un proceso profundo y planificado de renovación. Todos creíamos que se había hecho una renovación integral de la línea Madrid-Sevilla después de 30 años de funcionamiento y no ha sido así. Con esas dúbidas, a Comisión de Accidentes prepara o seu informe. Un xulgado de Córdoba abrirá outra investigación. Na política está en cuestión a seguridade da rede ferroviaria. Han jugado a la ruleta rusa con nuestra seguridad. Este era un accidente evitable, no una catástrofe imprevisible. Es seguro. Nuestro sistema es uno de los mejores del mundo. Todas estas trifulcas que hay tanto en el Parlamento como en el Senado no es lo que los afectados estamos esperando. Muy lejos de eso, lo que hemos esperado desde el principio es unas explicaciones que nunca nos han dado hasta un mes pasado y todavía no las tenemos. Estos accidentes nos tienen que servir para aprender. Pedían hai uns días os sindicatos. Hoxe, en Adamuz, houbo unha nova homenaxe ás vítimas, 46 mortos e 125 feridos hospitalizados. A de hoxe é unha xornada para poñer en práctica a pericia dos pilotos. Estas son imaxes do aeroporto Rosalía de Castro, en Santiago, onde tomar terra ou engalar foi moi difícil polo vento que nos está deixando a borrasca Pedro. De feito, varios voos tiveron que ser desviados durante esta mañá. Xoel, chegaron finalmente os pasaxeiros ao seu destino? Pois Marta, nestes momentos algúns deses pasaxeiros afectados están viaxando pero por estrada porque o voo que cubría a ruta entre a capital española e a cidade da Coruña tivo que ser desviado cara a este aeroporto de Lavacolla debido precisamente ao mal tempo. Non foi a única operación que se viu afectada durante esta xornada por eses desvíos, cando menos outras dúas aeronaves que viaxaban cara a este aeroporto de Lavacolla con orixe as cidades de Gran Canaria e de Valencia tiveron que ser desviados cara ao aeroporto de Asturias e tamén cara ao aeroporto de Madrid. Os pasaxeiros que chegaron ata aquí, ata o aeroporto de Rosalía de Castro, ben fose como destino final ou como afectados polos desvíos, explicábanos que experimentaron turbulencias, pero que as compañías os informaron en calquera caso da posibilidade de sufrir atrasos ou cancelacións. Polo momento, iso sí, as operacións aquí en Galicia non sufriron ninguna cancelación. Intentó aterrizar, estaba casi aterrizado, pero dijo que por una ráfaga fuerte de viento, que claro, que no podía arriesgar y volvió a salir, vamos, es que no llegó a aterrizar, claro, lógicamente. Viendo el temporal de estos últimos días, pues era previsible. Nada, eso lo intentó, estábamos encima del Burgo, casi en pista, y levantó y nada, ya nos dimos cuenta de que nos traían para aquí.
Un poco de turbulencias, además un aterrizaje muy largo, normalmente es más corto desde que sales de las nubes hasta que aterrizas y esta vez duró mucho, non sei por qué. Pois polo vento, polo forte vento que había neses momentos. O temporal tamén afecta ao mar, toda a costa está en aviso laranxa e xa condiciona a mar o tráfico marítimo que temos no Porto de Vigo. Si saben, ás veces algo de sol, pero moita choiva e vento, condicións meteorolóxicas adversas para os moitos barcos en ruta polo Atlántico. Onte foi este que ven as miñas costas, o Tony Stark, un enorme cargueiro con pezas de eólicos que vai a estar aquí 3 días no peirao do Areal. As manobras de entrada foron supervisadas polos prácticos do Porto de Vigo e vai aproveitar para facer escala técnica. Realizará labores de revisión e aseguramento da carga composta por pezas de gran tamaño que requiren pois un manexo especializado. A mala mar tamén afectou ao transporte de ría entre Vigo e o Morrazo, que estivo boa parte da mañá suspendido. Agora retómase, pero máis lento, para adaptar a navegación ás condicións do mar. E a borrasca agrava as inundacións que afectan dende hai días a costa oeste de Francia. Os departamentos están en alerta vermella. O río Garona desbordouse en Burdeos e 1.700 veciños tiveron que ser evacuados. Hai 5.000 fogares en electricidade e as imaxes falan por si mesmas. Esta é a imaxe da traxedia directamente no Mont Blanc, unha nova avalancha de neve que deixou 3 esquiadores mortos e que aínda puido ser peor. O grupo quedouse inmóvil ante o corremento dunha placa de xeo que os enguliu sen apenas decatarse do que se lles viña en riba. Tamén nos Alpes, na zona francesa, faleceron sepultadas 2 persoas dun grupo de 5 que estaban esquiando fora de pista. Miren, un home sae correndo envolto en lapas tras incendiar un negocio no que entrara a roubar xunto outro. Para iso empregar acelerante que xerou unha bola de fogo no seu corpo. Sucedeu en Australia, aínda así lograron levar a caixa de seguridade e a policía busca nestes momentos os homes, entre eles tamén o que se prendeu lume. A Garda Civil detivo o home da muller asasinada xunto a súa filla de 12 anos en Castelló. En principio foi detido por quebrantar unha orde de afastamento, pero logo xa se confirmou tamén que se considera que é o responsable do crime. Os veciños de Xilxes concentráronse esta mañá diante do Concello para condenar o asasinato de María José e a súa filla Noemí de 12 anos. Esta pequena poboación de Castelló, duns 3.000 habitantes, está conmocionada polo dobre crime coñecido na tarde de onte. No està clar el motiu ni què és el que ha passat. O que sí se soubo desde un principio é que foi o marido e pai das víctimas o que deu a alerta. Al parecer le mandaron unas imágenes a través del móvil y él estaba en Valencia porque tiene una orden de alejamiento, vino aquí, entró dentro de casa y cuando vio pues todo lo que había, pues salió venga el grito aquí. O home ensinaba ademais a imaxe que supostamente lle enviaran por WhatsApp dun encapuchado que se autorretratara xunto aos corpos das víctimas. A investigación empezou de inmediato porque os 2 cadáveres tiñan claros sinais de violencia. Unha das primeiras medidas adotadas foi a detención do home. En principio, o arresto foi por violar a orde de afastamento que tiña das víctimas que estaban incluídas no sistema Bioxen. Todas las hipótesis están abiertas. Mientras no haya algún dato concluyente, no podemos hacer ningún tipo de afirmación. En este punto está en el momento que la Guardia Civil está haciendo todas las investigaciones. Malia que nun principio se mantivo a cautela, este mediodía a delegación do Goberno de Castelló xa confirmou que o home estaba detido tamén como presunto autor do dobre crime. No mar Están de Loito morreu un mariñeiro de Cangas polo golpe dun cable cando pescaba no buque Manuel Nores da armadora do Villa de Pitanxo. O accidente ocorreu o sábado, o home faleceu 2 días despois. O corpo segue no barco, que está no Atlántico Sur, cara ao Uruguai. Prevén atracar ao longo desta semana, posiblemente mañá, para poder iniciar a repatriación canto antes. O Manuel Nores, que leva o nome do armador, é un dos buques insignia da navieira. A vítima é un home de 58 anos de orixe marroquí. Era contramestre. Levaba unha vida asentado en Cangas. Ten 4 fillos, un deles menor de idade.
Novo golpe contra o narcotráfico en Galicia. Hai 2 detidos, 2 homes que tentaban introducir 80 kilos de cocaína no porto de Vigo, Mercedes. Sí, os 2 homes de nacionalidade albanesa foron detidos cando intentaban acceder ao recinto do porto de Vigo para rescatar 80 kilos de cocaína. A droga estaba oculta no sistema de refrixeración dentro dun contedor procedente de Ecuador. Os 2 detidos forman parte dunha organización criminal transnacional. Trátase esta dunha operación conxunta entre o Grupo de Vixilancia Aduaneira da Axencia Tributaria e a Garda Civil. A investigación mantense aberta e non se descartan novas detencións. Entre os veciños de Barbadas hai preocupación por varios incendios que son supostamente provocados. Acontecen todos de madrugada, en inmobles non habitados e provocan outro incendio antes como distracción. O incendio deste colector, que afectou tamén a un coche, foi o primeiro sinal de aviso que recibiron os servizos de emerxencia na madrugada do martes. Imaron aquí un contenedor para despistar aos bomberos que acudiran primeiro aquí e despois acudiran aquí, pero queimaron a outra vivenda. Pero bueno, xa non é a primeira vez, esperemos que sea a última. Son varias casas, foi un coche. Desta volta as lapas provocaron importantes danos nesta vivenda deshabitada situada no centro do barrio do Regueiro, toda apunta que se trata de incendios provocados. Repite a circunstancia de que primeiro hai un primeiro incendio, valga a redundancia, de distracción, por decirlo desa maneira, e despois un incendio nun inmueble deshabitado. Dende 2020 rexistráronse polo menos 7 incendios, 4 en vivendas e un nunha adega. Temos preocupación, vamos ter. Estábamos preocupados e con isto de ayer, antes de ayer, 8 máis. O momento só son daños materiais, pero bueno, pode que algún día pois prendan ou prenda nunha casa habitada e haya xente e haya unha desgracia maior. Preocupación que levou a moitos a instalar alarmas ou mesmo cámaras dende o Concello recoñecen a existencia de veciños conflictivos. Está nas maus das forzas de corpo de seguridade, que isto non é fácil de investigar porque sempre se suceden estes feitos de madrugada. Xa solicitaron ás forzas de seguridade que se incremente a vixilancia na zona. En Santiago houbo que realoxar os servizos da Comisaría da Policía Nacional que sufriron un incendio a semana pasada. Para poder prestar un dos máis demandados polos cidadáns, o de pasaporte DNI, dende hoxe hai unidades móviles na Praza do Obradoiro. Son as unidades móviles de documentación da policía. Estreáronas na primavera pasada para dar servizo a concellos en comisaría e agora Santiago quedou sen ela. Hubo pois unha desgracia material e entonces pois nada, se usaron de emergencia. Foi un beneficio telas e poder utilizalas porque senón tendríamos que derivar a toda a xente a outras comisarías. Así que aquí fan agora os pasaportes e DNI da área de Santiago. Estaba un pouco desconfiada por si cancelaban isto por o incendio. E xa nos dixeron que era aquí, entonces xa viñamos a tiro fijo. Polo que vexo vai ben, quero dicir, entra xente, sai rápido. Teñen axenda 4 citas cada 12 minutos, unhas 180 ao día e prevén reforzos. Empezamos con 2, nos deixaron esta furgoneta que creo que é da unidade Ferrol, mañán creo que ven outra de Coruña, seríamos 6. Esta furgoneta funciona mañán e tarde e intentamos facer a maioría do que se pode facer. Atenden tamén as urxencias xustificadas e pro resto piden colaboración. Que lle pedimos a xente, se pode, a xente que ten pedida a cita para Santiago ou que quere ver a Santiago, que por favor o pidan en outros sitios. Tamén terán que pedir cita fora para tramitar o NIE. Estranxeiría é o único servizo que aínda está por recuperarse. Con todo, nas oficinas provisionais xa fan trámites relacionados co asilo e o resto do negociado de estranxeiría estáse derivando á Coruña. A comisaría segue desaloxada e pechada tralo incendio e os bombeiros manteñen a vixilancia na zona. E as festas do Entroido do Ío en Cangas se rematan en traxedia despois dunha pelexa a navallazas. Un mozo de 17 anos está no hospital, sufriu unha agresión cunha navalla ou unha botella que lle provocou un forte corte na perna. Na aldea de Vilanova aínda quedan os restos da festa do Entroido do Ío. Tras o desfile de comparsas, os máis novos rematan a celebración aquí, pero desta volta a fin de festa foi abrupta. Un mozo de 17 anos enleouse nunha discusión con outros 2 e un deles agrediuno cun obxecto punzante nunha coxa. Tivo que ser trasladado ao Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, onde permanece ingresado, pero fora de perigo. Cheguei que arriba estaba a ambulancia aí, un montón de xente. Estuveron aí atendendo ao pero depois máis para lá xa non fun. Que apareceu unha xente
tapada coa cara e con coitelo na man e que lle apuñalaron a perna e escaparon. Mais ou menos foi o que se rumoreou. Os veciños láianse de que a tradición do entroido se está desvirtuando e convertendo nun botellón multitudinario. Quítache a gana hasta de salir de ir, porque empezan a vir tantos chavales en autobús por aí, coas bolsas cargadas de alcohol e de bebida, e a maioría son chavaliños todos de 14, 15, 16 anos, e non controlan nada. Antes iban as da aldeas todas, cada un súa comparsa, e todo moi ben, moi organizado. Agora é horrible. É moita xente de fora, e non controlan, e aquí nada máis que a beber e así, e despois fan cousas que non deben. A Garda Civil investiga os feitos, pero polo de agora non foi identificado o autor da agresión. Tampouco apareceu a arma. Sospeitan que puido ser unha navalla ou unha botella rota. Me llamas y me diste en tal sitio, tío. Nada, deciros que estamos bien, que estéis tranquilos, que me estáis llamando de todos España. Sempre foron rivais e agora volve medrar a tensión entre dous clans de etnia xitana en Vigo. Estes días aumentaron as ameazas de morte entre eles a través das redes sociais. A policía tivo que reforzar a vixilancia na cidade para evitar que a escalada vai a máis e se producen ataques físicos entre eles. Escoitamos agora o testemuño de Juan José. Ten 20 anos e quedou atrapado baixo un coche que o levou por diante cando ía no seu patinete. Relátanos momentos de angustia. A man rota, as pernas mazadas e unha gran queimadura nas costas. Esas son algunhas das secuelas que padece Juan tras o accidente que sufriu onte cando circulaba no seu patinete eléctrico. Ocorreu contra as 2 da tarde nesta pista da parroquia de Lubre, no concello de Bergondo, cando un vehículo atropelou por detrás, deixando atrapado entre a cuneta e o coche. Me conseguí subir al capó, ¿sabes? No me agarré muy bien del todo. Tuve el pie que se me metió dentro de la rueda apoyado en la matrícula y resbalé. Me lanzó el coche contra una cuneta que había abajo. E aí é cando caí e me metí debajo del coche. Tras a colisión, o condutor non foi quen de asistir a Juan en primeira instancia, polo que pasou varios minutos desatendido debaixo do coche. Tenía unha bufanda, suelo llevar bufanda cando voy en patinete para que non me entre el aire, e non me dejaba respirar porque esta mano las tenía así e non podía... Pensaba yo que me quedaba aí. Finalmente, foi unha veciña quen avisou aos servizos de emerxencias. Ata o lugar acudiron efectivos de urxencias sanitarias, Protección Civil, a Garda Civil de Tráfico e os bombeiros de Betanzos, que liberaron o afectado nunha intervención de máis dunha hora de duración. Máis que complicada, laboriosa, debido á situación na que estaba a persoa debaixo do vehículo, tendo que ir levantando pouquiño a pouco, sin facerlle máis dano do que xa tiña. Unha vez foi liberado de debaixo do coche, Juan foi trasladado ao Complexo Hospitalario Universitario da Coruña, onde quedou ingresado a recibir a alta hai escasas horas. A investigación do incendio nun bloque de vivendas de Manlleu, en Barcelona, no que morreron, lembren, 5 rapaces de tan só entre 14 e 17 anos, apunta a un accidente. Segundo a hipótese de traballo, os rapaces intoxicáronse por inhalar o fume que procedía da combustión dun obxecto que había no interior do rocho. Era un rocho que eles utilizaban para reunirse, conversar simplemente. Nese lugar de ocio, para eles, unha zona sen ventilación, non houbo finalmente indicios de explosión nin tampouco bombonas de butano como se dicía nun primeiro momento. Pero esa traxedia en Barcelona abre un debate, o da seguridade dos rochos. Un debate que tamén chega á nosa comunidade. Estes espazos, cada vez máis habituais nas cidades, serven como solución precisamente a falta de espazo en vivendas. En Galicia os rochos teñen unha normativa propia que establece regras de funcionamento, medidas de seguridade para que se faga, María, un uso responsable deles. O servicio de alugueiro de trasteiros abreu un novo nicho de mercado, especialmente nos últimos anos e nas grandes ciudades. Naves como esta están completamente destinadas a este sistema e que teñen unha normativa propia, como por exemplo o tamaño das portas, a altura do trasteiro ou un amplo sistema de seguridade contra incendios. Con vivendas cada vez máis pequenas, os rochos convertéronse nunha alternativa para guardar pertenzas. Tras a traxedia de Manlleu, a súa seguridade volve ao debate. Cada comunidade autónoma ten unha normativa co tema dos trasteiros porque é unha actividade nova. De feito, moitos concellos todavía non saben que normativa aplicar. O que nos marcaron a nos aquí é paredes que aguanten unha carga de fuego de máis de 45 minutos,
ventilación forzada. Un básico son os extintores que temos que ter, pero no noso caso puxemos un bies con agua, que é moito máis costoso, pero é moito máis efectivo. As empresas de alugueiro vixían o acceso aos rochos e só permiten a entrada aos seus clientes, lembrando que só se poden guardar determinados obxectos. Que todo de sentido común, non podes meter material inflamable, non podes meter produtos perecederos, nin produtos orgánicos, nin plantas, nin explosivos, nin drogas, nin cousas de moito valor. A demanda dos rochos segue a crecer entre particulares e empresas e tamén aumentan as consultas sobre usos prohibidos pola normativa, como dormir neles. Xa se nos deu o caso de ter que botar xente que estaba pernotando dentro do trastero porque está explícitamente prohibido no contrato. Tuvemos xente que consulta se o pode facer. Na cidade de Ourense hai máis de 400 rochos en alugueiro e están ocupados en máis do 90%. Hai esperanza para o neno italiano de 2 anos o que lle transplantaron un corazón danado. Javier Romero. Sí, agora as autoridades están a investigar por que o novo corazón chegou en mal estado de conservación e queren ver se houbo graves neglixencias. Mentres tanto, o rapaz quedou en coma inducido e xa pasaron case 2 meses nos que os pais están angustiados, tratando de buscar solucións, mesmo pediron axuda ao Papa para ver se os médicos do Hospital Pediátrico do Vaticano podían facer algo. Agora, a novidade é que atoparon un novo corazón e os médicos están a avaliar se cumpre as condicións para trasplantalo. Italia, por tanto, contén a respiración para ver se o pequeno pode finalmente sair adiante. Reparen neste dato. Calcúlase que no ano 2030, dentro de 4 anos, o 30%, 3 de cada 10, dos nenos van ser miopes. O último descubrimento científico corrobora que, ademais da xenética e do abuso das pantallas, hai outro hábito que está facendo medrar esa incidencia, é o hábito de mirar moito de cerca e, sobre todo, de facelo en penumbra. Falamos de mirar as pantallas. Unha situación como esta incrementa o risco de miopía e no caso de tela xa pode acelerar a súa progresión. O estudo do galego José Manuel Alonso do Instituto Oftalmolóxico de Nova York demostra que esta situación que está a forzar a retina súmase aos efectos negativos do abuso de pantallas e pode acelerar a perda de visión xa desde a infancia. Ya lo sabíamos, pero ahora este estudio viene a corroborar todavía más de que es importante trabajar de cerca con mucha luz. Hai que reducir o tempo en que miramos de cerca en esas horas en que enfocamos a poucos centímetros dos ollos, coidarnos de non facelo en penumbra, un consello que debe atenderse tamén no caso en que a miopía é herdada. En cuanto a lo que es la genética y la miopía parental, sí podemos hacer es intentar disminuir la progresión de la miopía y que ese niño el día que sea mayor pues tenga menos dioptrías de los que tendría si no actuamos sobre estos hábitos de comportamiento. Por eso tenemos que animar a los padres que ayuden a los niños a que trabajen al aire libre, que estén un par de horas como mínimo todos los días al aire libre y jueguen al aire libre. Engaden tamén a importancia dun diagnóstico temperán. Hai lentes e fármacos para frear a progresión. Que tal, como están? Non hai que baixar a garda, ainda nas próximas horas o vento pode soprar con intensidade. Ollo co temporal marítimo, aviso de nivel laranxa no litoral que vai continuar mañá. Desta hora fíxense a nosa mítica cámara xa do Cebreiro sen rastro de neve, pero tamén nas próximas horas as precipitacións aí nas zonas de montaña poden ser en forma de neve, mesmo se vai activar un aviso de nivel amarelo. Fíxense, aviso por vento en toda a comunidade, chuvieiras intermitentes. É certo que tivemos un par de horiñas despois do paso da fronte onde escampou, pero de novo nas próximas horas choverá de forma intermitente que pode ser en forma de neve na montaña, irá baixando a cota e tamén temos unha tarde con algo menos de temperatura, tenden a descender un pouco as máximas e ainda así valores próximos aos 15 graus e créanme que a partir de mañá xa oímos notar chegará o anticiclón. Non só os neoyorquinos humanos padecen a semiconxelación do río Hudson dende hai varias semanas. Esa águia calva, a ave nacional dos Estados Unidos, quedara ferida sobre unha placa de xeo e un grupo de traballadores do porto achegouse a rescatala. Como ven, a ave non puxo ningún impedimento. Tras o rescate foi trasladada a unha reserva de animais na veciña New Jersey.
A China, como noutros tantos campos, pretende liderar o incipiente mercado dos robots humanoides e acaba de organizar unha feira para mostrarlle o seu dominio ao mundo. Nela, amosaron robots que nada teñen que ver cos de hai uns anos. Os de agora móvense con moitísima rapidez e precisión, corren, brincan, guindan como verdadeiros atletas, e calquera se mide a eles nun combate de artes marciais. Iso sí, os deseñados para facer tarefas domésticas móstranse bastante menos habilidosos. Enxeñeros chineses, unha petición, máis pasarlle o ferro á roupa e menos karate. Boa tarde, a pesar do enésimo temporal. Ata mañá.